Benvidos ao resumo da cuarta xornada da Copa Galicia de Ciclocross 2016, segunda edición do Ciclocross Concello de Viveiro, trofeo Fe Seguros, unha cita que reuniu na Mariña Lucense a 200 participantes. Os primeiros en percorrer o circuito do Parque Penas Peón foron os rapaces e as rapazas da carreira de promoción. Con esta proba para chegar aos máis novos a esta modalidade, abriuse unha xornada organizada pola Peña Ciclista Lar Viveiro. Na liña de saída preparados os cadetes masculinos, coa ausencia do líder Carlos Canal. Nesta primeira quenda tamén entraban en acción os Máster 40. Estamos arrancando este numeroso pelotón e a continuación poríanse en marcha os Máster 50-60. Entre os máis veteranos, o líder Javier de la Fuente do Betanzos, que non negociaba ben neste treito de area. Víase obrigado a baixarse a súa bicicleta, o que lle ia custar bastante caro. As outras participantes nese turno inicial eran as rapazas cadetes con Andrea García e Nayar Cabeza de Puga, e nos rapaces cadetes Mario Fernández do Rosal situábase dende o principio ao fronte, e o seu inmediato perseguidor era Borja Lorenzo da Fundación Óscar Pereiro. Paso polas escaleiras nos Máster 40 para Manuel Armada, o corredor da Asociación Galega de Ciclistas, que sella con determinación a pola victoria, asumía o mando e o seu ritmo tan só era capaz de seguilo Juan José Saborido do Compostelano. Nos Máster 50-60 temos rodando polo Parque Penas Peón Antonio González, o de Salvaterra deixara descolgado a Javier de la Fuente, vencedor das 3 xornadas anteriores. Anotarse o primeiro triunfo da temporada tamén era o obxectivo de Mario Fernández, cabeza carreira nos cadetes, o do Rosal demostrando a súa habilidade en ese embaixarse da bici nesta zona de obstáculos. A máis de un minuto de Fernández transitaba este terceto con Roy López, Borja Lorenzo e Manuel López. Nos Máster 50-60 controlando a súa vantaxe Antonio González e facendo o propio nos cadetes Mario Fernández. Por detrás dele había novidades na loita polo podio e o terceto quedaba reducido a un dúo, formado por Roy López e Borja Lorenzo. Aquí temos a Borja Gómez do Club Ciclista Ponte Areas, un campeón con mayúsculas, sempre acompañando e recibindo os consellos do seu pai. Chegámonos ao desenlace da primeira quenda e nos Máster 40 este problema mecánico deixou fora de combate a Juan José Saborido e Manuel Armada quedouse só en cabeza de carreira. Liña de meta para Mario Fernández do Rosal, dando espectáculo para celebrar o seu triunfo. Nas rapazas cadetes venceu Andrea García do Cambre. Nos Máster 40, Manuel Armada da Asociación Galega de Ciclistas. E nos Máster 50-60, Antonio González do Salvaterra. Ímonos co segundo turno no que comparecían as mulleres Elite Sub-23, as Juniors e os Máster 30. Primeira pedalada para os Máster 30 e tamén para a carreira raíña feminina, coa ausencia da líder Irene Trabazo, que se atopaba en Cataluña competindo na Copa de España, e con Desiré Duarte e a súa nai Isabel Castro, as dúas do Fornelos de Montes, asumindo o protagonismo. O seu ataque inicial resistía o Sandra Moral do Cidade de Lugo, e as tres ían pelexar polo triunfo neste circuito da Mariña Lucense. Outro terceto escapábase nos Máster 30, Luciano Carretero do Cambre, Juan Bello, Asociación Galega de Ciclistas, e o líder Andrés Calvete do Cambre, que lle concedía superioridade numérica ao conxunto coruñés. Na terceira das categorías desta quenda, problemas para Sara Trigo do Cidade de Lugo no treito da area. Tiña que botar pé a terra e cedía uns metros respecto a Marta Vila do Fornelos, que se marchaba en solitario.
No nos movemos de este sector de área porque estaba a resultar decisivo. Por este punto temos ao tándem Máster 30 do Cambre, Calvete Carretero, intentando desfacerse de Juan Bello, que abandonó definitivamente a compañía. Foi Isabel Castro nas elites sub-23 a do Fornelos, non esperaba por ninguén, que no paso pola zona de boxes optaba por realizar un cambio de bicicleta. Castro se adxudicou nesta Copa Galicia segunda xornada en Ferrol. Era consciente de que gañando en Viveiro asaltaría o primeiro posto da xeral. A súa principal ameaza era Sandra Moral, a corredora do Cidade de Lugo, gañadora a temporada pasada do ranking feminino da Copa Galicia. A diferencia entre as dúas primeiras era duns 20 segundos neste percorrido polo Parque Penas Peón, que presentaba un trazado moi renovado respecto ao 2015, con curvas máis amplias e rectas onde se podía rodar con potencia. Na terceira posición mantíñase Desiré Duarte do Fornelos de Montes, un conxunto que nas juniors contaba con Marta Vila en primeira posición, seguida moi de preto pola líder Sara Trigo do Cidade de Lugo, que non era quen de recurtar a diferencia. Así que rodaban xuntos nos Máster 30 Calvete Carretero, aínda que pouco ia durar a unión nesta parella, porque o líder Calvete decidía abandonar a compañía de Carretero. Abría oco para deixar sentenciada aquí a ser a súa terceira victoria na Copa Galicia. Gañou en Ferrol, fixo mesmo en Santiago, e a súa xeira triunfal tería continuidade en Viveiro. Outra corredora que foi decantando a balanza do seu lado era esta Marta Vila do Fornelos, presentándose con máis dun minuto de vantaxe na recta final. Triunfo de Marta Vila, segundo posto para Sara Trigo. Nos Máster 30, Andrés Calvete, que encabezaba o dobrete do Cambre por diante de Carretero. E terceiro era Juan Bello, mentres que nas elites sub-23, triunfo liderado pa Isabel Castro. A 25 segundos remataba Sandra Moral, o saúdo entre as dúas primeiras, e o podio completaba o Desiré Duarte, que lle daba a noraboa a súa nai. Só faltaban por competir en Viveiro os elites sub-23 e os juniors, preparados para a saída, e imos vivila dende enriba da bicicleta coa cámara on board de Mauro González, o líder da categoría raíña, que era o primeiro en entrar na zona de terra do trazado do Parque Penas Peón. Mauro González xa nese sector de area que lle daba moitos problemas aos participantes. Aí temos o líder sub-23 Raúl Fernández, que tiña que baixarse da bicicleta, e Mauro González, que abría oco dende o principio. Ritmo altísimo, supera as escaleiras. Saída para os juniors. Entraba en acción co líder Pablo Álvarez do Cambre, abrindo a carreira. E tamén dous líderes nos elites sub-23, Mauro González, o elite, e Raúl Fernández, o sub-23. Aquí os temos a par. Raúl Fernández, que tomaba a primeira posición e ia manterse abrindo a carreira durante bastante tempo. Cedíalle esa primeira praza a Mauro González, intentando aguantar un ritmo realmente exixente con algún problema para Raúl Fernández, o corredor do Fornelos de Montes. En terceira praza, Samuel González tamén do Salvaterra. E cuarto era Darío Otero do Compostelano, vencedor na anterior xornada en Santiago. Raúl Fernández e Mauro González sempre nas dúas primeiras prazas, e tamén elite Darío Otero na terceira, vixiándose, deixando facer Mauro González, que tiña por detrás o seu compañeiro Samuel, e non quería que se achegara a eles Raúl Fernández, que se atopaba con boas pernas en Viveiro e facéndolle pasar problemas o líder. Samuel González, que tomaba a terceira praza e íase en búsqueda dos primeiros. Cuarto era José Fernández, quinto o asturiano Gonzalo de Luis, e sexto Darío Otero do Compostelano. De novo volvemos a cámara on board de Mauro González para ver a técnica que teñen estes especialistas galegos de ciclocross. O ritmo altísimo en a categoría junior, o terceto de cabeza que formaban
Pablo Álvarez, Adrián Barros do Coruxo e Jorge Suárez do Cidade de Lugo. O líder Pablo Álvarez do Cambre Renault Caeiro, que adiantaba aí a Jorge Suárez. E de novo estamos cos Elite Sub-23 na zona de área. Raúl Fernández e Mauro González botaban ollada atrás. O líder Elite para comprobar que o seu compañeiro Samuel González estaba a piques de darlle escaza. Unha situación que non era ni moito menos de agrado de Raúl Fernández, que volvía a aumentar o ritmo, pero paso por liña de meta, o ataque de Mauro González estivérase reservando durante as anteriores voltas, deixando facer a Raúl Fernández, e imprimía un ritmo que eran incapaces de seguir os seus dous acompañantes ao frente da proba. Ainda intentaba manter a referencia a Raúl Fernández, pero Mauro pouco a pouco ia ir abrindo o oco no trazado do Parque Penas Peón, onde continuaba a igualdade. Era na carreira júnior, con Jorge Suárez do Cidade de Lugo, Adrián Barros do Coruxo e Pablo Álvarez, o líder do Cambre Renault Caeiro. Mauro González cada vez máis preto de anotarse a que sería a súa terceira vitoria desta temporada. O de Salvaterra gañou nas dúas primeiras citas. Samuel González, o seu compañeiro, que adiantaba a Raúl Fernández na pugna pola segunda posición e a súa vez pola vitoria en Sub-23. Na cuarta praza asentábase, ocupando a segunda posición Elite, Darío Otero do Compostelano. Mauro, que se mantiña firme aquí neste treito técnico. Temos a oportunidade de ver como traza o corredor de Salvaterra, gañador xa esta campaña en Narón e en Ferrol. Treito de área para Darío Otero, o cuarto clasificado, e segundo Elite. En os juniors, momento clave, o ataque de Jorge Suárez do Cidade de Lugo, botaba unha ollada para atrás, comprobaba que habría un mínimo oco, unha diferencia que ia servir para chegar triunfal a liña de meta por diante de Adrián Barros do Coruxo. A terceira praza para o líder Pablo Álvarez. Outro líder, o Elite Sub-23, Mauro González, pasando por riba da área, descontando xa os metros para conseguir unha victoria na que soubo moverse estratégicamente moi ben, agarrando polo seu compañeiro Samuel González, outro corredor do Salvaterra que estaba castigando a Raúl Fernández na loita pola segunda praza. Mauro rodando con forza e conseguindo un triunfo que lle permite aumentar e moito a súa vantaxe ao frente da clasificación xeral, situándose con 550 puntos, xa cunha marxe superior aos 200 puntos respecto ao segundo clasificado. Preparándose para a foto, Mauro González na chegada, cun tempo de 59 minutos 53 segundos, brindando a vitoria ao seu compañeiro Samuel González, que lle ocupara a segunda posición e ser o primeiro Sub-23 na liña de meta. E o terceiro posto na clasificación absoluta para Raúl Fernández. Estamos no podio con Antonio González, vencedor en Máster 50, en Máster 40 Manuel Armada, Andrés Calvete en Máster 30, en Féminas Cadete Andrea García, nos cadete masculinos Mario Fernández, Marta Vila vencedora en Junior femenino, Jorge Suárez en Junior masculino, podio Elite Sub-23 con Isabel Castro, no Sub-23 masculino Samuel González e Mauro González, vencedor na proba absoluta. Coa foto dos líderes, despedímonos, moitas gracias pola súa atención, ata a vindeira xornada da Copa Galicia de Ciclocross.